¿Qué tal? Muy buena noche. Asponte está enhorabuena porque estrena un nuevo documento bibliográfico a través de lo que nos traeremos un poco más a nuestra historia por medio de que enrexiu precisamente o destino de este concello dende hai case 200 anos. Estamos a falar de todos aqueles que foron alcaldes de Aspontes que van a ser recollidos nun libro do que vamos falar con algunha da xente que colaborou con María Sande, que a súa autora. Conozco, está hoxe Carmen, está hoxe Fernando, está hoxe Dulce, que nos va a falar de como foi todo ese proceso de meses de elaboración. Moi boa noite, benvidos, grazas por estar aquí. Boas noites. Pois, o primeiro, Dulce, ti como soubeches de que está aprobado este libro, como coñeciches a María, contanos un pouco como viñeches dar aquí, ata o día de hoxe. Bueno, pois, eu conocín a María de unha forma inesperada, porque en realidade ela foi a que me chamou por teléfono para se lle podía dar información sobre os alcaldes que houve na familia, en este caso, do meu marido, que foi un avó e máis o seu pai. Entón, eu foi todo moi fácil, porque a verdade é que María facilita moitas cousas. Nada, simplemente lle busquei a información que tiña, e xa contactamos enseguida e nos fixemos pois moi amigas, porque é unha persoa, desde logo, encantadora. Foi todo moi fácil. Poido dicir que a labor foi moi fácil de tal. Eu tiña bastantes cousas sobre meu sogro, sobre o pai do meu sogro non, pero nada, así empezamos xa a falar e a facer todo o que puiden colaborar con ela, todo moi sencillo. Fernando, tamén con antecedentes familiares que pasaron pola alcaldía, supoño que tamén foi un pouco nexo de unión. Bueno, realmente non. No? No, bueno, máis ben, porque tú ben sabes que a mí sempre me gustaba investigar sobre a familia, porque además tú, penso que está nun libro, me escribeches cando buscaba o árbol genealógico, puxeches máis riba de todos os reis católicos. Bueno, en realidad, o sea, é meu tatarabó, o que foi alcalde. Eu non sabía, ademais, que gracias a María, si o souben, que había sido 4 veces alcalde, non? Sabíamos da última, pero non antes. Pero claro, meu tatarabó morreu no 1916. O sea, miña nai con 84 anos non chegou a conocelo. Miña avó tiña 16 anos cando morreu. O sea que na causa esta da familia non sabíamos pouco del. Sabemos máis por María que pola propia familia, non? E Carmen, pois, sempre que haxa algo de colaborar por aí atopamos. Esta vez supoño que máis ou menos igual, non? Sorpeches o tema, botaxe coa mano que podías, como foi? Non foi así. Tampouco, non? A primeira vez que conocín a María foi cun outro libro que escribeu sobre o Puerto de Ferrol. Diante a miña porta, preguntoume onde estaba o Mercado Vello, porque viña ela a vender aí o libro. Claro, pois eu dixenlle onde estaba, eu non a conocía de nada. E fun con ela, dixenlle onde estaba o Mercado Vello, comprei o libro, fume pa a casa e deixei o número de teléfono que mo pideu, porque dixo que iba a escribir un libro aquí. Entón, que me chamaría pa axudarlle. E si foi o tema. E ora, claro, pois xa me chamou cando empezou e colaboro con ela no que poido. E aparte xo dio a axuda, que tal, como foi todo ese proceso? Ah, moi ben, todo moi ben. Que fixeches? Pois, o que puiden, moitas cousas non, porque pedíame xente moito de atrás e non demos sabido, e movemos bastante, pero non houve maneira, porque xa non había naide, non existía naide desas familias. O xa, dun alcalde que houve abaixo na vila, que era alcalde xuez, pero no ano, non me acordo agora mesmo do ano, e naide Manolita de Tralaponte, imagínese que era familiar dela, pero tampouco deu sabido nada. Entón, aí non puidemos, e foi donde máis buscamos, pero non houve maneira. O xe chegou a aportacións polas dúas partes, para todo significou o dar a coñecer o que vos sabíades, pero a vez coñecer cos por medio de María, supoño, non? Ela tamén descubriu cousas que vos non sabíades. Sí, a min, no meu caso, pois eu enterei-me de cousas da época do meu sogro, aunque ele sempre falaba moito desa época, pero enterei-me de cousas que en realidade non sabía. Os meus fillos sí, pero eu non. E despois tamén sirveu moito para ver a xente que había estado aquí no povo, na miña xuventude, que a súa familia tamén foron alcaldes, entón reunímonos, e iso tamén, bueno, para min foi unha alegría moi grande de ver
tanta xente da miña época que só nos reunimos en ocasións así, porque na realidade, se non as ves, nas volves a ver. E para elas tamén foi unha gran alegría volver ao povo, esa foto de familia que se fixo, estar xuntos, e ahora esperamos que o día da presentación do libro, que mañá, volvan outra vez e poidamos falar daquela época, que iso tamén é moi importante, xa aparte da historia dos alcaldes, que a veces quedan no olvido, e que creo que os povos, a súa memoria histórica, pois é moi importante para a súa identidade. Entón, pois, para min isto foi unha cousa que me encantou, e que se debía de facer cos alcaldes e con moitas outras historias, que creo que as Pontes carece moito. Don Enrique xa fixo unha gran aportación, pero non houve así moita xente que se dedicara a investigar. Estuvimos máis, a lo mellor, máis preocupados da industria e de outras cousas que de recuperar a nosa historia. Foi logo, Fernando, a opción de aportar do lado, non? Que vos destes de coincides e a vez, o dito, afondar en máis coñecemento, non? Bueno, penso que sí, porque a min o que María me encomendou debeu de ser o que non lle contou Dulce ou que non lle contou Carmen, que a min tocoume pasar polos xulgados para investigar sobre o tema de nacemento, fecha de función e esas cousas. Entón, temos que decir que nos xulgados non hai información, do 1830 para baixo non hai información ninguna. Entón, mitad das cousas había que mirar solamente a partir de función, non? Eu aquí teño isto, porque despois o podedes tomar de que este era o que me pasaba a María. María me decía, oye, mira, información sobre isto. Entón, teño que dar as gracias ao xulgado das Pontes, porque o que non había aquí, mandaban estos e pedían información a Madrid. Entón, viñan de Madrid e eu pasaba a María por internet, gracias a internet, que senón teria que estar viaxando, pois, cada dous por tres, non? Entón, aquí venen as actas de defunción, que máis. Este é un original que me quedei eu, porque este é o de meu tatarabó. Entón, pois, se poden sacar así información. Eu, con José Vilaboy Pajón, que tamén somos da familia, non? Miña bisaboa era irmá do pai de José. Cando empezamos aquí na televisión, o primeiro documental que fixemos titulábase A memoria dun século, e foi precisamente unha entrevista ao sobre Dulce, a José Vilaboy Pajón. Por aí soupemos moito, eu teño bastante información. Ele naceu no 1900. Como a miña aboa, naceu, creo lembrar, o 26 de xullo de 1900. Sí, iba co siglo, sempre dicían que iba co siglo. Sí, a miña aboa dicía o mismo, eran primos, entón dicían que iban co século. Sobre a información dele, é que aquí de José Vilaboy sí que hai moita información, porque casi todos convivimos, aparte de que ele foi emigrando en Cuba, podría contar bastantes cousas dele, pero como estamos a falar de máis cousas, direi que eu complementei a información de Carmen e a de Dulce e máis a de moitos máis por entrar nos xulgados, aparte de que me imagino que todos nós aportamos fotos familiares para que foren incluídas no libro, e despois ela seguramente que lle sobraron, ojalá pudera ter moito máis espacio para meter máis fotos. A aportación, Carmen, era importante tamén do inhumano, porque claro, ela pode perfectamente moverse coa xuda de que sexa por xulgados, por documentación, etc. Pero que coñece a xente aquí, é xente aquí. Aí foi un pouco da súa man, non? Se lle falas de Talapón, ten vale, e iso que é? Bueno, eu conozo o pueblo todo porque nacín aquí. Entón, pois, conozo a xente daqui toda, non son de fora. Porque se ves do outro lado, como os meus compañeros, somos todos daqui. Entón, conoces máis, e conocen-te a ti tamén. Entón, non lles importa falar do que preguntes, porque despois tamén anduve mirando sobre uns do Freixo tamén, que están metidos algo na miña familia, pero tamén un pouco difícil, porque tamén moito de atrás, e xente de agora non recorda, nin lles quedou constancia de que houbera esa xente aí. Entón, é moi difícil. Pero bueno, de momentos difíciles, de momentos moi diferentes, case dos séculos, épocas convulsas, ten que ser moi difícil a veces atopar esa documentación. Supoño que a memoria oral, o que guardades vos, xa non son de familias, non de coñecidos, axudará moito, non? Bueno, eu que son de familia, toda a miña familia das Pontes, tanto materna, paterna, os meus avós, eu non teño ningún familiar que non sexa das Pontes, ningún antepasado, todos son das Pontes, e o do meu marido tamén. Entón,
Eu, os alcaldes, o primeiro alcalde que recordo foi Arnaiz, Felipe Arnaiz. Era o alcalde cando era pequena. Para atrás, pois eu, por meu sogro, que sempre se falou moito así, gustaballe moito falar de política, despois tamén tiña un meu padriño, meu tío, pois tamén era moi historiador, como digo, sempre. Entón a mí sonaba moita xente, pero desto que che sona un nombre, que sabes que foron os alcaldes, os cabaleiros, bueno, pero non tiña así unha información. Eu a María o que sí orientei de onde podían estar as familias, porque de iso, claro, ao ser nativa de aquí e conocer a moita xente, pois sí que dicía, pois estes están aquí alá, para localizar. E despois tamén colaborei bastante en darlle direccións, noticias de familiares, de alcaldes, pero da miña época, como poden ser os do Peso, Asterio Vera, estos que son da miña época, pero eu xa de épocas así como fixaches ti, non? A mí xa non me pideu aquí, do resto, debía xa ter contacto contigo, xa os tiña todos localizados. Sí, esos estaban localizados. E despois do meu sogro, eu penso que aquí hai moita información por a época en que viveu, sí, el que foi esa época, claro, de guerra e tal. Había bastante información, e do seu pai, eu, nada, que fora alcalde da Carraca de Vilaboi, e poucas cousas máis sabía, que foi o primeiro que tuvo o correo a Puente de Eume, que iba en carro de cabalos, e pouco máis. E despois, si, moitos alcaldes sonábamos, porque, por exemplo, da familia de miña aboa, o alcalde era primo, o que foi alcalde de apellido Fontao, que é o pai do carteiro que morreu na neve, era primo carnal de miña aboa. Pero despois nada, de oídas. E a María máis ben foi da época esta, a partir dos anos 50 en adiante, o que lle puden dar, axudar máis. Se eu che dixera, por exemplo, Fernando, hai 6 meses, que se va facer o nivel de alcalde, dirías, pois vale, non temerías o mellor que tiñas nada que pintar, que ia estar implicado, e agora non sei se o sabías, pero antes, ahora creo que xa sabes que te vexen máis dun familiar que fora alcalde, ou non? Sí, vamos, eu sabía dos que sei que familiares sei os mesmos. Sí, porque estamos falando de 1900, exacto, o sea, daí pa aquí sabilo, o que non tiña esa información era pa atrás de 1900. Eu, cando cheguei para isto do libro, foi de casualidade. Eu non o dixen antes, pero o contacto con María foi porque, sabes, que a colaboradora nosa aquí da televisión, Miriam, foi a que me chamou, me deu o teléfono e quedamos en contacto. E hai unha anécdota que quedamos aquí no xardín para vernos, e despois tu fuche tu partícipe, porque resulta que cando quedamos o xardín estaba cerrado, entón non podamos quedar. Entón eu non traía o móvil encima, subín a emisora, estabas ti, e me dixaches ti, non te preocupes que a chamo eu. Non sei se te lembras. Entón dixaxeme, oi, pois mira, di que te está esperando ali nas tres pontes, non? Entón eu fui un pali, eu, claro, como non a conocía, eu xa había mirado en internet, busquei a ver quen era María Sande, non? E cando chego ali ás tres pontes, eu buscaba unha muller rubia e dixo, oh, pois non está aquí. É claro, é cousas de mulleres. Estaba bueno, ti tamén andas con esas cousas. pero sí. Pero bueno, isto foi, estamos a falar de debeu ser no mes de xullo ou así. Ou sí, junio, sí, ou xullo. Sí, por aí. Entón, 6 meses atrás sí que xa estaba involucrado. Pero pa antes non, nin me imaginaba siquiera que se iba a facer un libro sobre os alcaldes, non? Ora, sí me gusta, O sea, me gustou participar, ademais pasámoslo moi ben con María, porque... Sí, a verdad que te facilita moitas cousas. Facilita, porque... sí. Bueno, a mí me facilitaba que me daba textualmente, sí. Vai a ver se podes conseguir algo desto, había desto. Bueno, unha das máis que me pasou, pois foi... pois o que aquí, que foi alcalde, que aquí todo Dios conocía, Casa Soto, non? Bueno, pois resulta que cando fun para buscar en Xermade, porque era oriundo de Xermade, os apelidos castenilizáronse, era Soto e Ribeira, entón pasouse a Soto, non? O sea, cousas así un pouco estranas, non? El tiña unha reloxería, non? Era o reloxero. Pois non sei, se era reloxero, non sei. Sí, sí, reloxero Soto. Pero despois teño outro que ese coincide que é pola parte de miña sora, o avó
de Encarna, rei. Sí, de Encarna, rei. Non sabía que eu ese estado na guerra de Cuba, que lle habían dado unha medalla, non? Entón, es que te enteras eso vas te enterando, buscando, que depois tuve que quitar fotos tamén eso, e pasaballas por internet a María, e cada pouco chamaba, decía, mira, vante ver, xa, iba cambiando o borrador, iba collendo, pa, iba lamentando, non? Esas cousas, bueno, pues, pásalo ben, non? Sí, la verdad que sí, che fai moita ilusión. O sea, ai, mira, tal, esa carta de meu soro que mandou a iglesia pa que se devolveran as imaxes, eu son no, non sabía. O de que? Unha carta que cando retiraron as imaxes da iglesia, pois é unha cousa que non sabía. Sin embargo, os meus fillos sí. Bueno, que tú antes comentaches que falabas dos apelidos, que se decía que un apelido era de dereita, se produto de esquerdas. Sí. Bueno, pois o caso de teu sogro pois foi unha cousa así un pouco rara, ¿no? O sea, teu sogro na República, que el foi alcalde, hasta o 36. Sí. Creo que foi, el sempre decía que antes do 18 de xullo do 36 deixou de ser alcalde. O quitaron os republicanos por antirrepublicano ou antirrepublicano e monárquico. Pello deron por escrito, para que salira de alcalde. Bueno, por despois xa de casado, que casou no ano 38. Casou sí. Antes. No. Ele dixo que casaron no 38, Bueno, vouche dicir a verdade. Casouse no 70. Que non sei se sabes que el casouse no 38, pero non aparecía no xuzgado. Ah, bueno, é outra cousa. Meu marido foi secretario de xuzgado unha temporada, e doulle por mirar nos libros, e yo, mamá, pero non estáis casados, non aparece, miraron todas as... E non estaban, e tuvieron que ir a, bueno, menuda juerga, al juzgado de Fene a casarse, despois de casarnos nosotros. Ellos casados estaban, pero non los registraron. Claro, non aparecían en el libro. Porque de Luna de Mel foron, E los hijos nacieron. No, bueno, pues otro curso. Pues es otra cosa. No, porque es que vamos a ver, déjame calcular. Sí, en el 38, ese caso que mi cuñado nació en el 39, razón. No, claro, sí. Te digo que casó uno en el 38. Bueno, pues después de estar casado, pues resulta que a anécdota del que contaban que fueron a buscarlo para, bueno, como había daquela, iban a buscar a un, era para fusilarlo. Bueno, pois a él marchou da casa e sempre, conta toda a familia, sempre decía que dormía nun cementerio da Calvela durante unha semana. No. El o que di, por iso grabado... Durmió en el panteón de mi familia, porque bueno, es que y de la tuya tamén, que es el panteón que está a la entrada del cementerio de Rita Rivera Chao, porque estaba el cementerio en construcción y la señora que lo donó fue Rita Rivera Chao, que donó el terreno, hizo su panteón, que es el que está entrando allí a la derecha, y era el único que estaba hecho, y siempre me decía a mí que eu dormí no panteón de tua, bueno, escondíme no panteón da tua familia, quería, que era el único que, ¿sabes longe? Que das cuenta el que hay entrando a la derecha, que decía, pues ese fue el primero que se hizo en el cementerio, la señora donó el terreno y lo hizo allí. Bueno, eso tamén foi polo padriño de miña nai, Bueno. O irmão de miña bisavó. Sí. Porque foi o que lle insistiu. Bueno, por eso durma a súa dereita. Esa señora se casou dos veces, non tuvo hijos, hizo el panteón, ella se enterrou en el medio, a un lado está con un familiar tuyo, que está a un lado, y al otro lado, el otro marido. Claro, fíjate ya si en esa época... Pero o outro marido xa había morto, que foi o padrino de miña nai, o José López y López, o que mandou facelo. Sí. E trouxe despois eso, porque ela morreu despois. Ela morreu moi maior. Claro. Bueno, pero digo que se foi enredando, a cuestión foi que el sempre estaba cerca da zona e cando viñeron a buscarlos, el tiña o papelito de que o habían quitado do alcalde por ser monarquizante entre republicano. Entonces eso foi o que lle salvou a vida. Claro, gracias a eso. Non tenía moito papéis, No, bueno, pero él lo contou así, Eu digo porque ao facer o documental tamén tivemos que investigar e ir poñendo as cousas según as... Porque o problema que tivemos... Nos fixemos o documental no ano 90.
Estaba cego de un ollo, oía muy mal, encima falaba muy mal, entonces o son muy mal, no tuvimos que recortar muchísimo do que ainda toda esa obra Toñita sí que se entendía comentaba, ¿no? Pues le decía o da luna de miel, fomos de luna de miel, tuvimos que pedir un taxi no cuartel da Guardia Civil. Fueron a Coruña, pero tenían para poder ir a Santiago, pero votaron a Coruña, porque es que les gustara tanto que... Eso es... Siempre dice que su primer año, su primera Navidad de casado lo pasó en la cárcel. Lo dice, lo contaba sobre todo mi suegra. Que es, bueno, bueno es... también que se había arruinado dos veces. Sí. Tú sabías, ¿no? Sí. Dixo, a primera arruinaron los fascistas. Decía la segunda porque ardeulle todo que tiña, canto tiña. Pero a ventaja de él es que deben ser los Vilaboy, porque eso es los Vilaboy. Mucho que sentido son emprendedores. Del humor. O sea, hoy en día Vilaboy sería un emprendedor. Porque él siempre decía que no quería trabajar para patrón. Dice, ay, porque nunca. Si a mí me da cinco, es que él gana. Nunca. Esa mentalidad la heredó mi hijo el mayor. Biches, Vilaboy. No puede. No, dice que le sería imposible. No sé. Pero de todas formas, yo creo que era una persona con mucho sentido del humor, mucha paciencia, muy demócrata. Nunca se alteraba muy pocas bueno, veces. Él era liberal. Sí. Era pitista. Leandro Pita, de Pita Romero. Leandro Pita Romero. Él decía era dos agrarios. Yo primero llamaban los agrarios. Y después era, porque decía, porque Pita Romero era, era liberal. Entonces decía así. Pero él decía, bueno. Al final de su vida, se digo, él murió en 92, me parece. Sí. Bueno, pues al final de su vida decía, bueno, entonces, ¿qué recuerdos? Así, ¿cuáles fueron los mejores momentos? Y tal. Y decía, bueno, cada cosa no sé el tiempo. Dice, cuando era nuevo, gustábame mucho ir los niños y coger las troitas con una cesta. Eso he dicho en palabras de él, ¿no? Después le gustaban más mozas. Por una moza metióse en la política. Eso o decía siempre, ahora, lo que más me gustó de todo fueron los cartos. No sé si yo diría a ti, yo le decía, tú sí que eres muy tú eres un capitalista, siempre, claro. Como sería sentido del humor. Bueno, pues él en Cuba decía, yo llegué a tener más de 1000 pesos en ouro, porque él, o de oficio de fundidor, cogió en La Habana, ¿no? Entonces decía, yo todas las noches llegaba él, encima, como de cama, encima de la cama, porque se quería venir para España, que claro. Todas las noches ponía el dinero encima de la cama, lo contaba, porque lo que quería era venirse a España y emprender su negocio. Eso, y aguanto muy poco en Cuba. Claro, de aquí cuando montó un negocio todo eso, pues fue cuando ya ardé. Después, gracias a un político de Coruña, porque quería comprar la primera máquina, solamente que tenía 6.000 pesetas, las de aquella también, ¿eh? La máquina valía 12.000. No, no era un político, era a un señor que no me acuerdo ahora, mi conocido, que vendía maquinaria, que se la fió. Suárez Ferrín. Suárez Ferrín. Pues o Suárez Ferrín ese colleu e dices, mira, leva os cartos, deixas 1000 pesetas e a máquina págala nun ano. E de él dicía, e a máquina pagouse sola. Sí, así mesmo. Así mesmo, ¿no? Lo de Suárez Ferrín. Ese é do que me acordo, aparte de que aquí todo o mundo, o sea, o que conocían, non conocían a vida política dele, o que había sido e todo eso, non sabíamos máis, sobre todo os que éramos como a mí, así máis pequenos, porque ejerceu de enterrador tamén. O sea, entonces esas cosas son... Quédase, no, de enterrador, no, de funerario. Bueno. De enterrador, no. Pero bueno, y así. Pues yo, mira, yo por ejemplo, claro, él ya no lo recuerdo, pero de los alcaldes de mi época, pues recuerdo la época de Arnaiz y eso, de celebrar muchísimo la fiesta del árbol, con que nos daban un chusco de pan con una tableta de chocolate Casa Castrelo, que decían en una fábrica que tenían. Y nos hacía muchísima ilusión. Eso es el recuerdo así de mi época de pequeña, lo de la fiesta del árbol que nos daban el pan con chocolate. Yo no quiero decir a data porque entre mujeres bueno, no, sí. No, ya no me acuerdo. Y luego, pues, así como niña, eso, tengo grabadísima esa fiesta del árbol. Y luego, pues ya, no sé, ya otras etapas, ya los alcaldes, es que el pueblo era muy distinto, cambió muchísimo después con la expansión y con esto de Endesa, pero yo creo que en los años 60 y por ahí era más pueblo, más distinto, ¿no? El alcalde más, no sé, era... Un poco multiplicóse de los 60 para algo. Y claro, ahí tampoco... Eso que ahora perdemos población, como, pero... Como ahí tampoco había partidos políticos, pues era... totalmente distinto, sí. La figura del alcalde
y no había debates, ni había discusiones, ni había nada. No, no había... Bueno, tampoco nosotros nos preocupábamos tanto, cuando no, éramos cativos, pues no. No nos preocupábamos. Yo recuerdo con Vera, más que nada porque queríamos hacer, daquela celebrabas a festa de Corpus aquí en Las Pontes, entonces aquella festa de Corpus era en la vila, ali sí. No fondo de la vila. No sé por qué, un año decidieron facela no, donde era a Plaza Roja, que ellos llaman ahora a Plaza de América, ¿no? Entonces, claro, los de Vila pues, nos enfadamos porque sí, nos esas cosas a, que había. Entonces, los chavales y todos nos juntamos y veníamos a hablar con el alcalde, sin saber ni quién era ni nada, y dice, pero cómo puede ser tal, pues doble festa. O había festa en la vila, el mismo día que paraban de tocar en un e íbamos todos para arriba a que tocasen los otros, de un lado para otro. Así fue la sí. Festa esa. Es que, bueno, para los niños en realidad, es que era todo, era muy distinto. Las fiestas eran muy importantes para nosotros, porque ahora, pero yo a ver una fiesta, y entonces lo que más recuerdo es de aquella época, pues de niño, de frente al alcalde, me imagino que los de ahora tampoco lo tendrán presente en nada. Lo que es un alcalde. Nosotros, para mí era muy importante lo del alcalde en la fiesta del árbol, hijo mío, la barra de pan y la tableta sí, de bueno, chocolate. Pero otras para cosas... los cativos era importante la fiesta del lago, que si fuera sí, cativos, pero no, la, fiesta no, local, no, la asocian, no la asocian con el alcalde, como nosotros asociábamos, bueno, por lo menos, al menos yo, el alcalde que te parecía que la barra de pan y eso te lo daba el alcalde, es que, no sabes, lo veías bueno, como sí, algo tal y... también, en aquella época lo del chocolate y todo es que no era como ahora. Ay, no. Sinceramente, era todo... Hoy en día sobra todo. Claro, hoy en día, mira, le das a un niño una tabletita de chocolate y un chusco de pan y no... Sí, pero mira, hoy en día los cativos tú si le traes los inflables y eso... Ah, claro. Eso no hay todos claro. Los días. Entonces, claro, ostras, es que se acuerdan. Es distinto, total. Yo a mi neta disfruta... los inflables, bueno, y todas las actividades que hay, que vienen de teatro, infantil y de todo, espuma. Hombre... Pero nosotros, bueno, nos conformábamos, cualquier cosa nos hacía ilusión, también teníamos esa ventaja, todo nos hacía ilusión, cualquier fiesta, y ahora ya es muy difícil hacer algo que les haga una ilusión tremenda a los niños. Esto que, yo, que acabo de nombrar es porque eso no ven todos los días, por eso le hace más ilusión que otras. Claro. Como yo, los coches eléctricos, años en todas las fiestas, pero la fiesta de espuma no, y los hinchables tampoco. Por ejemplo, mi madre comentaba de su niñez que les hiciera mucha ilusión que les habían dado en el colegio a todos. Bueno, ella vivía en una aldea, era de Vilabella, de una parroquia de Vilabella, y dice, ay, que una vez había venido a Puentes y que les habían dado unos impermeables. Bueno, serían una cosa no de plástico, otra cosa impermeabilizada, unas capas de aguas. Y siempre lo recuerdas, o sea, con una ilusión tremenda. Así, bueno, yo nací también a Lina Vilabella, más bien en un lugar de Acibido. Es lo que me acuerdo, no me gustó mucho, porque yeah. Yo cuando vine para la escuela, yo vine de la aldea, yo vine de... falaba galego, y el primero que levo, ponga, hostia, para aquí, para que falar castellano. Claro. Entonces, siempre me quedó eso así. Yo tuve que aprender la educación en castellán. En cuanto pude hablar, yo falo galego. No lo escribo bien, falo como me enseñaron, como de aprendí. Yo que soy mayor que tú, tengo que decir que yo eso nunca lo... Sería que ya vivía... Yo la primera escuela que fui fue a la de... Piches. Cuando se inauguró las escuelas de Calvo Sotelo. Piches, Dulce, acabas de cambiar por castellán. Bueno, ya. Ay, porque yo soy bilingüe. No, pues, yo hablo de todo, gallego y castellano. Y te voy a decir, falo, pero... te voy a decir, eso es lo que uno tal... Yo me considero tan gallega como el gallego más gallego. Pero la forma de hablar, pues... es una, te identifica mucho con tú eso, pero ahora no quiero hacer un debate sobre eso. Pero yo hablo castellano y la verdad, hablo gallego, hablo castellano, pero claro, pienso en castellano, es que yo viví en castellano. Pero a tu educación fue pero, así, sin embargo, a base de esos papos, yo viví hablando en castellano, pero sin embargo, siempre, en mi familia todo el mundo habló gallego. Mi padre jamás habló castellano, ni mi abuela, ni nada, y yo siempre hablé en castellano. Y a mí me hablaban en gallego, y yo contesté en castellano. Sería por la escuela, no sé. Y... Claro, yo no te lembro de si también te dan pero esos papos, yo por eso no tengo ningún complejo, ni ay, yo soy menos gallega. No, no, yo quiero a Puentes y a Galicia como el gallego que hable el gallego más gallego, más normativo. Nada, yo hablo como
como me cuadra, como me sale. Bueno, pero eso no es... pienso para hablar como tengo que hablar. Si ahora me salió castellano, hablo castellano. Si me sale gallego, hablo gallego. Hombre, nosotros somos bastante educados. Siempre tuvimos un problema en Galicia de cuando llegaba alguien de fuera, si él falaba castellán, tú pasabas a fallar, falar en castellán. Eso es por educación, ¿no? Pero sí. o mellor o que tiña que haber sido educado é o que ven dicindo, oi, sigue falando un galego que entendo perfectamente, ainda que eu fale castelán. Se fas, problema. Bueno, los que vienen de fuera, yo me cría con muchísima gente, porque fue cuando Calvo Sotelo llegó aquí y la mayoría de la gente que iba conmigo a la escuela, pues un tanto por ciento muy elevado eran de gente que no era de gallega. Y los maestros también hablaban todos en castellano. Yo jamás tengo que decir, en mi niñez nadie me inculcó nunca hablar en un idioma ni en otro, ni nadie me dio una bofetada, ni un coscorrón, ni se lo voy a dar a nadie que hablara gallego. Nunca. En las escuelas a donde fui yo, que fue la de Calvo Sotelo, que después fue la escuela de Endesa. Jamás en la vida. Luego fui a la Academia Nebrija, que es donde está el Colada. Allí Don Andrés, que era el director, hablaba gallego muchas veces, pero jamás vi que le riñera a ningún niño, no sé si fuiste tú allí. Sí, sí, pero que a mí se hablaba como uno le daba la gana. Yo fui a Santa María, fue donde le veía primero su papa, después no quería llevarlo a su papa. Y entonces yo cuando oigo eso de los sopapos, digo yo qué suerte tuve, a las escuelas que fui nunca hubo un sopapo por lo de hablar una cosa u otra. Bueno, también las nenas era más difícil, ¿eh? Los hombres éramos más trastes, entonces... Siempre... Entonces a lo mejor el sopapo no era por hablar. Sí, sí, no, era por... Sí, porque a mí una cosa que por eso me extrañaba, ¿no? Yo cogía, me dábamos un papo y decía, pero yo entiendo perfectamente, ¿cómo no me entienden a mí? A mí era una cosa que me resultaba. Hombre, yo estoy hablando de 5 años o 6, ¿eh? Después de eso, hostia, pues ya se hablaba siempre en castellano. En mi casa todo el mundo hablaba gallego, todo el mundo. Y yo hablaba castellano. Bueno, mis tíos venían de Cuba y hablaban así una cosa. Y creo que a mí con eso por donde fue, llevando conversa, pero una prueba más de que realmente este libro, por arriba de Ferrar de Alcaldes, va a Ferrar de las Pontes, va a Ferrar de nuestra historia, va a sentir los partícipes o no, va a decir, así claro. Te vas a sentir representada en este libro, como vos que xa o coincidéis, xa o vistes, ¿no? Sí. Eu xa o vi, xa o libro. Y algo para, pues eso, por arriba de que fala de Alcaldes, non fala de política, fala de vida das Pontes. Non, da vida das Pontes, eso, non é política. Que a mí non, o libro non é política, que non há xente que non se equivoque, claro, parece, libro, que claro, non é política. Chamar a pensar, pues mira, un listado de políticos, de alcalde, tal, no. Evidentemente, el alcalde representa que representa, es decir, al pueblo que dirige. Para mí es historia, que no es política. Pero más que historia, historias, como vimos ahora. Historias, claro, de mucha gente. Hay nombres, hay lugares, comunes, etcétera. Hay vivencias, hay vida. Exactamente. Sí, a mí María siempre me ha dicho que la de política, no, que no quería politizar el libro. Y a mí me parece muy bien. Porque además cada uno vive en una época distinta. Que ten que ser unha historia da xente como viveu na súa época o que tuvo que facer, porque as persoas según a época en que vivamos creo que tamén somos distintas e pensamos dunha maneira. A veces a época faixe cambiar a forma de pensar. Entonces eu tamén lle dicir a María que non quería politizar no libro, pero bueno, da mesma forma aquí estamos nun medio de comunicación. Os medios de comunicación deberían de facer exactamente o mismo, sobre todo unha emisora municipal, seña radio ou seña televisión, na que o que ten que facer é informar, máis ou menos como o libro, informar. Outra cousa é, se estás nun sitio privado que seña, que un se defina hacia un lado ou hacia outro. Daquela, sí, ahora, se tú colles e te dedicas a informar, pois eso non é politizar. Terás que falar de todos, unhos serían de izquierdas, outros de dereitas, E bueno, eu penso que é así o libro. Eu o libro de momento non vin os borradores, non? Pero o libro todavía non. Estou esperando velo. Pois nada, mañá. Sí. Toca esa presentación. De momento parece que a cousa pinta ben, vendo o éxito que foi a fotografía anterior. Vos topaste solamente con moita xente coñecida, unha boa experiencia. Supoño que mañá verá que mellorala, non? Bueno, eso dirán xos que viñeron á foto, porque unha foto non me puxe, porque eu non tuve naide que eu sepa alcalde. Non, pero viste esas referencias. Ah, bueno, si, vin a xente que veo, eso sí, pero unha foto non. Non, porque non tuve naide que fora alcalde. Aunque a miña familia ven o libro, pero por outras cousas. Unha experiencia bonita, verdad, a foto. Eu sei que o libro vai ter
penso que vai ter moito éxito por eso, porque non é un libro político, porque é un libro que informa, porque eso gusta moito nos sitios, e a foto para min foi como unha unión de varias épocas, de xente que a veces está desvinculada, que como dixen antes, para min foi desde logo un momento precioso, podo decir. E logo tamén estou moi de acordo contigo en que os medios de comunicación teñen que informar, e logo que cada un pense como lle dé a gana, e que as persoas é moi importante aceptar a xente tal e como sexa, non por as súas ideas. Estás tentando metermos en política. Eu antes vou dicir tamén unha cosa ao libro. Quería políticos pensar como vos. Mira, eu o que vou dicir é que mañá presentas o libro, ten un problema que son moi poucas unidades, solamente creo entender que son 1200 libros, é unha edición limitada. Só xa existentes a venda. Pois mira, peor todavía, o que non poda, o que non asista ali, que o reserve ou que lle pida un que lle compre, porque creo que mañá ás 9 ou despois o día seguinte na biblioteca podese facer con el, que despois van a andar escasos. Xa. Sí, porque casi todo o mundo a mí me dixo moita xente, oi, eu quero contar con el, onde se poden comprar e tal. E bueno, pois é importante que o sepa xente. Pois mañá todo o mundo ao lobby, ás 9, non é? Ás 9, sí. E xa veremos ese libro. Que vai ser así. Polo que estou vendo, a xente se implicou xa desde o principio, é dicir, a unha xente que axudou, xente que puxeste en contacto, vai ser así, non? Sí, eu penso que sí. Ademais, os das Pontes xa temos que empezar a ir a colaborar, ir aos sitios e a... Como fomos sempre, un pouco moi unido para todas esas cosas. Que nos somos, que houve un momento sen que non, e houve utopios e dixeron que non, pero me cando as Pontes e empiezas xudas sempre estamos aí. Sí, home, sempre estamos aí, iso é certo. Pois, boas palabras, sen dúbida, para pechar este coloquio que foi moi agradable, contamos anécdotas, contamos curiosidades, e falamos da presentación de mañá. Aí estaredes, aí estaremos, e nos veremos, esperamos, con todos que estades aí. Moitas grazas e boas noites. Vale, gracias. E agora falamos precisamente coa autora do libro. Imos falar con María Sande, ela foi a que fixo este libro dos Alcalde das Pontes dende 1836. Xa houve que buscar evidentemente moitos datos, moita información, e a partir de mañá coñeceremos xa o resultado. Imos saudar a Pontato, Lecelle, segunda presenza aquí. Boas noites, benvida María. Como estamos para xornada de mañá? Lea, ya estáis. Pues bueno, está todo listo, pero bueno, tamén nerviosos un pouco. Estes últimos días sempre son así, máis con máis nervios e máis preocupación, un pouco de como vai a salir todo, estar pendiente de moita xente, de todos os familiares, porque van a intervir unha representación de descendientes, de familiares das Pontes, desde 1836 hasta hoxe. Entonces, bueno, pues, é un acto que dá un pouco de... hai que coordinarlo moi ben. Vai ser unha presentación cunha gala. Podemos adiantar algo de como vai ser esa gala? Sí, a gala vai ser... Bueno, isto vai a ser o venres ás 9 da noite no Teatro Alobi. Vamos a comenzar un pouco falando do libro. Vai haber, bueno, dous presentadores, que son Ana Ares, que é doctora e profesora da Universidade da Coruña, e teño a honra tamén de que esteñas ti. E o que se vai a facer en principio, vais a comenzar falando un pouco do libro e de como foi o proceso de elaboración do libro, e logo a continuación xa vamos a entrar directamente na gala homenaxe, porque a todos que foron alcaldes das Pontes. Isto faise conxuntamente porque unha cousa non se podería facer sin a outra, non? Que será a raíz do traballo de investigación do libro, pois descubrimos a todos os alcaldes desde 1836. Había constancia dos alcaldes de 1900, pero a parte de 1800 pois eran totalmente desconhecidos, e no de 1900 había erros e non había biografías tampouco completas. Entón, este traballo de investigación permítenos facer esa homenaxe a todos. Agora sabemos cales foron, coñecemos os períodos de mandato e conocemos a súa labor ao frente da alcaldía. Entón, vamos a aproveitar a presentación do libro tamén para esa homenaxe. E nesa homenaxe van a estar presentes todos os descendientes que podemos localizar de alcaldes. Quedanos algúns de 1800 que é imposible a día de hoxe localizar. Quizáis a partir da publicación do libro
eses descendientes aparezcan tamén, porque cando vexan e lean o libro e vexan datos, igual xa asocian a un antepasado seu. Entonces, quizás a partir de aí consigamos xa completar todos os descendientes dos alcaldes das Pontes. A cada unha de cada alcalde vai a facerse unha proyección, vai a proyectarse un vídeo sobre cada un, coa súa vida e co que fixo e con imágenes, e unha vez os presentadores van a expoñer tamén a súa biografía e datos sobre cada alcalde, e vais a pedir que suba ao escenario un representante familiar de cada un deses alcaldes que dirixirá unhas palabras ao público que estará ali no Teatro Alobi. E a continuación o alcalde, don Valentín González Formoso, fai entrega a cada familia dun título honorífico de alcalde histórico das Pontes. E, bueno, continuaremos con ese proceso ata finalizar as intervencións. Evidentemente, non poden salir a intervir todos os que son, porque houbo en total 70 alcaldes, non poden salir 70 familias, pero, bueno, vamos a sacar unha representación de 10, que é o máximo que podemos ter por problemas de tempo, senón alargaríase nos moito a gala, non? Creo que vai a ser un momento emotivo, entrañable, histórico tamén outra vez para as Pontes, porque é a primeira vez que isto se fai nas Pontes, e espero que, bueno, pues que todos están convidados a vir e que asistan e que compartan con nós ese momento, que creo que será un momento que para recordar no futuro. Hai uns meses, María, foi precisamente aquí onde nos adiantabas que tías a intención de abordar esta aventura. Ao final, parece moito que saíu, que te atopaches, o que pensabas naquela hai uns meses? Eu recordo, cando estive aquí contigo a primeira vez, estaba empezando a pensar en elaborar este libro, e recordo ti que me preguntaches, eu que che dixen, ainda non sei nada, o sea, non sei o que hai, non sei o que non hai, solo sabía que tiña curiosidade por empezar a traballar en este libro de alcaldes de As Pontes. Sí, ese verme, non? Esa gana de... Sí, ten que gustarche, si non tes... E tes que ter cariño a cada sitio no que vas a traballar. Entón, eu aí en As Pontes, a verdade que estou encantada. Eu sinto-me como unha pontesa máis, estou moi a gusto aquí, fixen un montón de amigos, conocín un montón de xente, e sinto-me unha máis, sinto-me pontesa, estou moi a gusto e moi agradecida a todos os ponteses pola axuda que me prestaron, porque todos, sin excepción, todo mundo con que contactei, tuven a súa colaboración total e absoluta para o que fixera falta, porque claro, necesitas localizar fotos, necesitas localizar datos, un traballo de investigación son moitas cousas, e necesitas a todo o mundo, e todo o mundo se involucrou, e creo que disfrutaron tamén nesa labor de colaborar, non? E foi para eles tamén, ademais, a raíz de comenzar esta labor para este libro, supuxolles reencontros incluso familiares, porque igual localizaba unha familia e falaba con unha persoa desa familia. Pero esa familia, esa persoa igual tiña que chamar a outros membros da familia, parecía, pois igual este parente meu sabe máis, entón tiña que chamalo. Igual facía que non se falaban desde, facía moito tempo, entón supuxo tamén un reencontro entre familias, non? Bueno, creo que todos os aportes en xeral que tuvo o libro, incluso a nivel personal, foron moi positivos e satisfactorios para todos. Un libro que tiveches que bucear, evidentemente, para buscar tanta información, plantexabaste xa tal hoxe, porque aquí houve algúns breves traballos, pois neste caso atraveso a fotografía, atraveso de alguna entrevista, etc., pero chegar casi dous séculos atrás estamos falando de palabras maiores. Neste libro, bueno, vai todo, desde que se creou o primeiro Ayuntamiento Constitucional das Pontes ata hoxe, que non podías deixar de meter todo, houve que bucear hasta aí. E, bueno, e tamén hai un capítulo metido un pouco a maiores no libro que un capítulo de historia, non? Que é un breve resumen tamén da historia das Pontes, pero plasmado con unha visión máis actual, máis fresca e corregido, non? Que creo que tamén iso era importante. Entón, non puiden estenderme máis porque non é un libro sobre a historia das Pontes, é un libro sobre os alcaldes das Pontes. Que non deixas de plasmar tamén a historia das Pontes a través da vida dos seus alcaldes, non? Entón, faz aí tamén un percorrido e a través da vida dos alcaldes tamén consigues ese objetivo de restablecer a historia dun pueblo
que está no continuo avance industrial dos tempos, pero que tampouco quere olvidar esa singular memoria histórica que ten. Isto me lleve como preguntar yo a que fillo que llamáis, pero houve alguna historia, alguna anécdota, alguna curiosidade de algún alcalde que te quedara máis cola, que chamara máis atención, hai algún capítulo concreto? Bueno, a min os do principio encantanme, sempre, o sea, eu teño debilidade sempre polos máis antigos, pero hai un, pero xa é da etapa de 1900, que quizáis sexa así, sexa o meu favorito, teña unha debilidade especial por él, Benito Cabaleiro. Benito Cabaleiro foi o alcalde que máis tempo estivo ao frente da alcaldía, e conseguiron quitarlo da alcaldía porque falleceu, e incluso, fíjate, circulou o rumor daquela de que fora envenenado, porque foi, bueno, pues faleceu repentinamente, foi unha cousa moi extraña, e circulou ese rumor, non, de que posiblemente fora envenenado. Era un alcalde moi querido, e bueno, para estar tanto tempo na alcaldía, evidentemente, tiña que ser un alcalde moi, moi querido, non? E a oposición, pois, pretendían atacárono de todas as maneiras posibles. De feito, este periódico que aínda existe hoxe nas Pontes, A Unión, ese periódico naceu coa finalidade de atacalo a él. O sea, na Unión tiñamos a Illade, tiñamos a outros personaxes históricos das Pontes que tiñan un poder adquisitivo alto e xente con unha boa posición, e podían permitirse ter un periódico para atacar a Cabaleiro. Cabaleiro tiña unhas orixenes máis humildes, e bueno, pero bueno, que a verdade é que non poideron con él, non? Quitaron, no, pues, saleu da alcaldía porque falleceu. Si non, penso que, vamos, batería récords. Bueno, xa ten o récord en as Pontes, porque ata agora ninguén o superou en tempo na alcaldía. Supo que todo parezco xente que ias pedir axuda, e ao final case axudar máis ti. É dicir, supo que irías a la familia, mira que a túa familia foi alcalde. Ah, vale, pois o mellor non o sabían, ou non sabíamos datos, ou non. En algún caso, supechiste máis, incluso. Sí, chámalos. O primeiro tens que facer é localizar esas familias polo apellido, entonces recurres á xente que vas conocendo aquí, non? E dices, pues, mira, necesito localizar a familia Cebreiro, necesito localizar a familia con este apellido, tal. Entonces eles van che dicindo, ah, pues os Cebreiros están en tal sitio, e teñen unha casa en non sei donde. Entonces vas, empezas por aí, e logo cando os chamas e contactas con eles, sobre todo os de 1800, aí ninguén sabía nada, o sea, cando lles dís, mira, que te ves un antepasado alcalde, collelos un pouco, non saben, non tiñan nin idea, non? Entón, iso é moi agradable, aí estás ti aportando e estía a irles. Os de 1900, aí a maioría sí xa o sabían todos, non? Pero aportaslles igualmente datos que descoñecían, a maiores do que sabían, pois aportaslles máis cousas, máis datos, e tamén lles gusta. A propia idiosincrasia deste pobo tamén ten que facer máis difícil chegar a esa xente, a esas orixes, porque houve moita xente que veu de fora e que se quedou aquí, houve xente que estivo aquí e que logo se foi fora, etc. Supoño que un pouco máis difícil, non? No, porque aquí toda a etapa de 1800 foron alcaldes daqui, da vila, xente natural daqui da vila. Os de 1900, a gran maioría tamén, os que sí, a partir do tema da mina, e a partir de 1950 xa empezamos a topar alcaldes que foron de fora, pero que tampouco non son nin difíciles de localizar, porque aínda sendo xente que veu de fora, siguen mantendo raíces aquí nas Pontes, e todas estas familias, incluso polo menos a sensación que eu tuve foi de que teñen un gran cariño por as Pontes, porque eu falei con a familia do Peso, a familia de Asterio Vera, a familia de Vérez, e hai un gran cariño por as Pontes, e siguen mantendo raíces aquí, siguen vindo as Pontes, e non perden ese contacto e os amigos que teñen aquí. Pois quedo mañá a gala, presentar o libro, evidentemente logo poder facerse co libro, antes orientaba Fernando, son unidades moi limitadas, é dicir, haberá que facerse co libro mañá ou sábado, e despois a ver se queda. Solo vai haber tres firmas, vai haber unha firma o mesmo día da presentación, vai haber unha firma ali, e logo vai haber dúas firmas máis na biblioteca, que vai ser o sábado 11, de 10 a 1, e o sábado seguinte tamén, de 10 a 1. E, en principio, xa non hai previsto ninguna outra firma de libros. Os libros de investigación histórica
tampouco, a ver, isto non é novela, non chega a tanto público, entón as edicións tampouco non podemos facer edicións, hai que facer edicións máis ben cortas, e está previsto que esta edición, pois, nesas tres firmas, que nos quede agotada xa. Bueno, pues mañá quedanos coñecelo, mañá quedanos coñecer o que nos tías que decidir, o que nos tían que decir os protagonistas, así que só nos quedeis invitar a xente que estea mañá no auditorio, no lobby. Pois sí, quedan todos invitados, e ademais eu teño unha deuda de gratitude con todos os ponteses. Este libro tamén é mérito deles, pola axuda que me prestaron, e encantaríame que todos asistiran e estuveran ali acompañándonos na gala e disfrutaran de un momento que creo que vai a ser moi, moi agradable para todos e emotivo tamén. María Sanz, unha muller que empezou a ver as Pontes, que se nos quedou aquí, que estamos contentos que estea conosco porque nos deixou un legado histórico e repetible único. Os alcaldes de As Pontes dende o mesmo 1836, ese é precisamente o título do libro. Grazas, boa noite e moitísima sorte con ese libro. Grazas a ti por invitarme e vémonos o vernos.